planetas pequenos e azuis. Hai planetas e planetas. E está Babs. Babs é un planeta moi pequeno que habita moi preto de calquera planeta da galaxia. En Babs só hai 3 habitantes. Shhh, que está despertado. Non, saltar non. Babo! Babo non está! Non está Babo! Penso que foi cara ao planeta verde. Planeta verde! Vamos correr e saltar planeta verde! O sea que vamos está no planeta azul. Penso que sí. Chis! Sus! E mire, non vería por aquí a Babo? Un ser pequeno, redondo e amarelo. Sí que o vi. Eu non. Estaba moi canso. Preguntou polo seu papá e pola súa mamá. Aquí! Sí, Babo. Saltar, sí. En Babs, hoxe, algo cambiou. Babo está a medrar.